Unha porta é un elemento arquitectónico deseñado para pechar ou abrir unha apertura nun muro, permitindo o paso entre diferentes espazos ou restringindo o acceso cando esta está pechada. Está composta pola folla ou panel, o marco ou cerco e as bisagras, aínda que tamén pode incluir cerraduras, pomos, manillas ou tiradores. Dependendo da súa localización e uso, as portas poden ser opacas, traslúcidas ou transparentes, simples ou dobres, abatibles, corredoiras ou pivotantes. Porén, as portas non só son un elemento arquitectónico. Mais aló da súa dimensión física, as portas poseen un significado profundo e simbólico. Unha xornada de portas abertas é un evento no que se realizan visitas guiadas por todas as instalacións dun espazo que normalmente non está aberto ao público. Asistimos a xornadas de portas abertas cando queremos coñecer un lugar antes de tomar unha decisión importante, cando visitamos un colexio para os nosos fillos, cando buscamos unha universidade para estudar ou cando estamos interesados en mercar unha vivenda. Mais non sempre existe xornada de portas abertas. Moitas veces unha acaba nun sitio, de súpeto e sen posibilidade de coñecelo con anterioridade. Falar de portas supón entón falar da idea de benvida. Cando se di que unha cidade ten as súas portas abertas, se fala de que ten un carácter inclusivo e acolledor, que ten capacidade para recibir a quen chega dende fora buscando oportunidades, refuxio ou un novo comezo. Unha cidade cas portas abertas non son un lugar, senón unha actitude colectiva, a dunha comunidade que comprende que cada quen que cruza a porta trae a súa historia. As persoas tamén teñen portas. Cada individuo é dono das súas propias. Pode abrilas ou pechalas segundo o momento, o contexto e a confianza que sinta cara a outro lado. Abrir unha porta significa compartir unha experiencia. Cada conversa sincera, cada testemuña compartida é no fondo unha porta que se cruza. Unha oportunidade para entender mellor os demais e para saber se en realidade un lugar ten as súas portas abertas.